As que estes días non dan feito son as compañías de seguros porque hai moitas reclamacións polos danos da humidade nas casas. As aseguradoras aconsellan notificar os estragos canto antes e achegar fotografías e toda a documentación que se poida. Así toda esta zona vai subindo todo hacia arriba. Natalia amósanos as humidades que lle afectan a súa vivenda en Maceda dende finais de xaneiro. Despois da nevada vimos que había unha condensación e que na habitación da nene cada vez se está facendo máis grande. En cuestión dunha semana aumentou pois o triple do que estaba. Como hai temporal mientras non pare de chover non pode vir naide, porque hai que subir a fachada e mirar o que pasa. Unha situación que se repite por toda Galicia. Deja de llover, si no deja de inundarse, no da para enviar profesionales, para enviar peritos, para resolver el problema y nos encontramos a la semana siguiente con otro. Está todo el mundo un poco desbordado con la intensidad y la frecuencia con la que está sucediendo. Saturación que constatan os administradores de propiedades. A maior parte das incidencias teñen que ver con filtracións ou humidades. Pues hemos prácticamente duplicado en los meses de enero y lo que llevamos poco de febrero los siniestros en relación al segundo semestre del 2025. Neste edificio de Ourense asolagáronselle os garaxes. As bombas non dan avío porque é moita agua que cae. Aínda que conseguiron sacar os coches. Xente tiña todas as cousas no garaje e xa foi o gareto todo. A lei establece 7 días para reclamar unha vez coñecidos os danos. Fotografar os estragos é importante. Caer unhas tellas ou o tellado, aportarlles a documentación ao perito, como poden ser unhas fotos, como pode ser pois as facturas de cando as cambiaches, se estaba tamén feito mantemento. En situacións extraordinarias como inundacións ou refachos de vento de máis de 120 km/h será o Consorcio de Seguros o que se faga cargo das indemnizacións.